As directoras xerais de Xuventude e Participación de Voluntariado Cecilia Vázquez e de Patrimonio Natural Ana María Díaz e o alcalde de Ribeira Manuel Ruiz saudaron esta mañá aos participantes no campo de traballo Dunas de Corrubedo, que se está a celebrar en Ribeira ata o 30 de xullo. No campo das Dunas de Corrubedo en Ribeira participan 20 mozos e mozas realizando labores de mantemento do espazo natural, a reconstrución e consolidación de sendeiros, eliminación de plantas alóctonas e a visía de incendios. Así mesmo estánse a encargar de ofrecer información e sensibilizar aos visitantes do complexo dunar con respecto á importancia de protexer o entorno natural. A directora xeral de Patrimonio, Ana María Díaz, destacou o esforzo do Goberno galego por incrementar nun 40% o número de prazas dispoñibles para participar no programa de voluntariado ambiental. Para agradecer a colaboración sempre coa Directora Xeral de Xuventude, coa Consellería de Política Social, que fai posible que estos mozos e estas mozas se acerquen o que nos entendemos son as xoias da corona da nosa comunidade autónoma, que nos axuden, ademais, a conservar esta beleza extraordinaria que nos deu a natureza, a preservala, que se comprometan e que sean, en definitiva, os mellores embaixadores cando se marchen daqui para decir que Galicia é un destino, ademais un destino que este ano, o ano 2017, está declarado así pola UNESCO, é o perfecto destino de turismo sostible. Polo tanto, agradecer unha vez máis a colaboración á Dirección Xeral, por supostísimo, a colaboración ao Concello de Ribeira, que, repito, ten esa doble condición e, polo tanto, un dos concellos máis implicados en materia medioambiental. No tocante ao campo de traballo Illa de Sálvora, os 15 participantes realizarán ata este venres labores de vixilancia do marco natural e seguimento da fauna. Ademais, tamén retiran especies alóctonas, arranxan e manteñen infraestructuras e muros e acompañan aos visitantes que se achegan a este paraxe natural. Compre destacar que a mocidade deste campo de traballo poderá desenvolver a súa propia gastronomía ambiental, elaborando menús que se acheguen a unha cociña tradicional e económica. Cecilia Vázquez agradeceu o traballo dos participantes nestes campos, así como o seu compromiso coa terra e a súa solidariedade. Pero agradecer moi especialmente aos voluntarios e voluntarias que veñen de diferentes puntos non só de Galicia nin de España, senón tamén incluso de Francia e de Rusia. A verdade é que é un auténtico prazer ver como a mocidade cada vez está máis implicada en asuntos relacionados co voluntariado, ver como adican o seu tempo libre a conservar e a poñer en valor o noso patrimonio, evidentemente nos enche de orgullo. Aproveitar tamén para decir que Galicia no ano 2016, segundo un informe da Fundación Raíña Sofía, é a comunidade autónoma con máis implicación de todo o Estado español en materia de voluntariado. Polo tanto, dende a Xunta de Galicia tamén agradecer aos cidadáns de Galicia esta implicación. O alcalde de Ribeira agradeceu a implicación da mocidade na conservación do medio e animou a veciños e veciñas a seguir o seu exemplo. Que reconforta estas actuacións de voluntariado, uns mozos e mozas que, iba a dicir, sacrifican, pero non é esa palabra, senón que dedican o seu tempo libre precisamente a estas labores de conservación da natureza, o cual nos pon no punto adecuado e no punto real a esta xuventud, non é unha xuventud que é preparada, pero que ademais é comprometida. É un dos seus compromisos que aquí manifestan ademais é co medio ambiente e, polo tanto, como destinatarios dese compromiso non podemos máis que agradecer a súa presencia e que cunda o exemplo, non? E o exemplo, ten que cundir sobre todo nos que temos a suerte de disfrutar 365 días ao ano desto. Somos os que debemos preservar e agradecer sobre todo a outros que moitas veces veñen a facer o que entre todos debíamos estar facendo. No marco da campaña Verán 2017, o teu verán colle nunha mochila. A Consellería de Política Social está a levar a cabo durante esta época 12 campos de traballo en diferentes concellos, destinados a mozos e mozas de 18 a 30 anos de diferentes nacionalidades, e nos que participarán 228 persoas. Compre destacar que nesta campaña que poderán tomar parte 9.572 persoas, 526 máis que en 2016. As actividades que a conforman están dirixidas a mozos e mozas. O Departamento Autonómico inviste 2,9 millóns de euros na posta en marcha destas actividades que permitirán a contratación dunhas 1.000 persoas entre monitores e directores de tempo libre.